Non é normal que cheguemos a este punto de ter que andar a facer intercambio ou cambio de cuotas para poder ir pescar. No tema do xeito nunca se veu na historia do xeito. Xa nos queixábamos de cando fora da gestión, que nos meteron dentro desa gestión da sardiña ibérica, e ora aos 4 anos incluso ora ter que empezar a comprar, incluso cuota para poder ir pescar. Non nos parece lógico este sistema ao que nos están levando desde a administración desde Madrid, porque vemos que eles podrían a nivel de Europa poden intentar negociar ou presionar para que unha pesquería tan selectiva ou tan directa como é a do xeito e tan tradicional estea exenta de gestións e de todo isto, porque non repercute no estado da sardiña. O Pósito está barallando a posibilidade de comprar ou intercambiar cota con outras zonas que si a teñen e poder así dar resposta ás preto de 100 embarcacións que se dedican ao xeito. A ver, en principio estamos nos movendo para que a xente poida ir traballar. Estamos mirando por barcos que poidan ter cuota no Golfo de Cádiz e estamos nos movendo así un pouquiño a ver se hai posibilidade de conseguir algo, porque é o que nos toca este ano. De cara ao ano que ven, na denuncia que fixéramos xa o ano pasado, cando fixeran a exclusión deses barcos, a denuncia iba incluída tamén o tema de gestión, de reparto de cuotas e todo eso, que nos toca a nós. O que vamos a facer é propoñer, se alguén está interesado en compra de cuota, que nos lo diga e que cantidad de cuotas estaría interesado en comprar. Normal sería que hasta finales de setembro que a xente ia aguantara. Os precios aguantan hasta esa temporada e incluso hai xente que se dedica todo o ano, pero bueno, hasta setembro sería idóneo poder aguantar. De cara ao vindeiro ano anuncian que reclamarán un maior cupo para o xeito, pois non entenden a discriminación a que están sometendo a esta flota. Nós vamos a intentar luchar por este reparto porque non nos parece xusto e claro, o cales nos está discriminando moito o que é o xeito.